Bo día a todos. A verdade que decir que ten a palabra no Parlamento o señor Fajardo é ser bastante optimista, depende que palabra. Dende a nosa organización e desde o noso grupo parlamentario, o primeiro que queremos demostrar é o noso malestar por o tipo de intervención que habitualmente fai a conselleira. E neste caso máis. Falamos da situación dos servicios sociais e a súa intervención demostra que vostede está inhabilitada. Está inhabilitada porque non tivo ningunha soa frase, ningún só momento para referirse á situación dos usuarios deses servicios sociais que vostedes están a dinamitar. Ningunha soa vez vostedes se refiren neste Parlamento aos desempregados, ás persoas que usan os servicios sociais e ás persoas que neste país son víctimas das súas políticas. O señor Feijóo é o capataz da Brigada de Demolición dos Servicios Sociais e do Conxunto de Dereitos Sociais deste país. Pero vostede é unha jefa de cuadrilla perfectamente cualificada. E está levando a cabo unha volación, unha voladura continuada, pero sin pausa, do que ata agora eran servicios sociais que empezaban a funcionar. E vou expresar por qué. Porque hoxe tivemos que escoitar como o señor Feijóo, amigo de Marcial Dorado, decía neste pleno que él o que quería non era que non existiran ricos, sino quería que non existisen pobres. Pero o que non decía é que, mentre se incrementaba un 40% o número de persoas ricas neste país, tamén en Galicia, se incrementan tamén dunha forma brutal os pobres e as persoas que non teñen capacidade para vivir dignamente en Galicia. Por lo tanto, vostedes son cómplices dun proceso de enriquecimento dunha parte da sociedade por expropiación dos que menos teñen. Nun momento onde a actividade económica está parada, vostedes son unha brigada de demolición que está expropiando a maioría social o pouco que lle queda para que 4 cada vez sean máis ricos. Terá algo que decir destas cuestións. Vostede terá algo que decir. E, dende logo, non pode vir aquí a decir que os alcaldes das cidades galegas teñen sentidiño e por eso se suman a Axencia Galega de Servicios Sociais. Non é verdade. Non é que teñan sentidiño, é que non teñen alternativa. Non hai outra alternativa, porque se non te sumas a ese proxecto, directamente deixas de recibir os fondos da Xunta e, polo tanto, podes deixar a moitos teus veciños sin uns servicios sociais que xa teñen unha baixa calidade. E vostede, ademais, sube a esta tribuna e dice que vai a negociar de forma individual con cada concello. Que quere dicir iso? Que vai haber discrecionalidade? Que criterios se van a utilizar? Non vai haber unha tabla rasa onde todos sepan cale as súas posibilidades, sino que depende da capacidade de negociación de cada alcalde? Ou da posición ideolóxica de alcalde terá unha situación ou outra. Eso, dende logo, para non ser perigoso que vostede diga que aquí a negociación individual de cada concello pode significar que exista discriminación de determinados usuarios simplemente por vivir nun concello ou outro e que, polo tanto, cando se fala de negociación, cando negocia vostede cos que son dos seus, que vai a pasar? Estaremos falando, entonces, de clientelismo no reparto ou nas condicións de acceso? Me parece que eso é dunha gravidade bastante importante. De igual forma, cando vostede acusa a vocera do Partido Socialista de que se confunde as leis e as competencias e que, polo tanto, non sabe que a falta de contratación non ten que ver con esta lei, sino con ese decreto que impide a contratación nos concellos. A mí non me importa cal é a lei que o impide. A realidade é que é o Partido Popular quen aproba todas as leis que impiden que un concello poda contratar a traballadores sociais que melloren e axilicen a situación dos seus servicios sociais. Porque cal é o maior problema dos servicios sociais, aparte de que non son proactivos? E vostede, ademais, yo di ao valedor do povo. No informe do valedor do povo dice vostede que os servicios sociais hai que solicitalos e que non os solicite. E que fan vostedes para que a xente coñeza que tipo de accións poden ter nos servicios sociais? Que fan? A proactividade da Xunta onde está? Non existe. E tanto así que non existe que ano tras ano deixen de executar o 50% das axudas de emerxencia social. Esa é unha realidade. Pero o maior problema que teñen os servicios sociais municipais é a incapacidade para xestionar dunha forma áxil a cantidade de expedientes que reciben, pola incapacidade que teñen de contratar. Que van a facer vostedes con iso? Que van a facer con unha situación que continúa a darse dese retraso de 8, 9, 10 meses para percibir a risga? E durante esos meses a xente que come? Que fai? Vai a súa casa a comer? Vostedes son capaces de poñer unha solución encima da mesa? Cal é a realidade desa xente que acude a un servicio social e non ten ninguna saída? Ou cal é a realidade dun servicio social que apenas teñen 3 objetivos e que apenas dan 3 servicios? Cando un chega a un servicio social municipal, pode chegar para varias cuestións, pero, sobre todo, para solicitar un grado de dependencia e reconhecimento das prestacións ou para solicitar unha axuda de emerxencia. Pero cales son as outras actividades que fan? Como é posible que neste país os servicios sociais estean pensados para aqueles que xa non teñen alternativa? E para ese montón de xente que ten agora mismo unha situación complicada, aínda que non está na exclusión.
¿Que van a facer vostedes con ese 10% de familias que non poden pagar algunha das letras que chega cada día a súa casa, ou da luz, ou da enerxía, ou da hipoteca, ou do luguer? Que cando vostedes chegaron aquí era o 6%, agora o 10%. ¿Que van a facer vostedes con ese 3,5% número de familias que non poden comer carne ou pescado cada dous días? ¿Que van a facer con ese 41% de familias que non pode atender a ningún gasto imprevisto? ¿O que van a facer con ese 45,8% de familias que ni siquiera pode disfrutar de unhas mínimas vacacións? ¿Que van a facer vostedes? Todas estas cifras son agora moito peores que cando chegaron. E, por tanto, eu non lle pregunto que mecanismo legal vai a utilizar para mellorar a situación. Eu pido que el mecanismo práctico para que na práctica os cidadanos deste país teñan unha situación mellor a que teñen agora. Porque vostedes están complicando a calidade de vida dos nosos veciños. Están condenando a unhas situacións inasumibles a unha maioría social. E, por tanto, vostedes serán responsables. E son responsables de que neste país existan 672.123 persoas en risco de exclusión. 672.000 persoas. Non lle parece unha cifra suficientemente importante para que vostede aquí teña polo menos un segundo, un minuto para pensar en eles, para dirixirse a eles, para plantexarles que vai a facer algo por eles? Porque vostedes nunca se dirixen a quen necesita as cousas. Se dicen a outros, as grandes corporacións, os bancos, pero non teñen a dignidade de mirarle a cara a xente que está pasando mal para decirle vamos a facer algo, porque que é o que están facendo por esa xente? Ese bono enerxético que non chega para nada cando cheguen as dificultades do inverno. Esa incapacidade de acceder á risga cando a xente deste país non ten acceso á mellor risga. Esa reforma legal do acceso á risga que está impedindo que moitísima xente poida ou se solicitar a risga cando fai un ano se tiña dereito simplemente por esa modificación das condicións de unidade familiar que introduciron nesa lei. Cales son as solucións que van a dar vostedes a estos? Cales son as solucións que van a dar ás 185.000 persoas que están no desemprego non teñen acceso a ninguna prestación ou ás máis de 3.600 que viven na rúa? Cal é esa situación? Eliminar os proxectos que había antes para eliminar a infravivenda ou para acceder a unha vivenda. Esas son as cuestións que nos lle plantexamos, porque neste país, desde que vostedes gobernan, se incumple a Carta dos Dereitos Humanos. Se incumple os dereitos humanos. Neste país, os cidadáns galegos non teñen ni siquiera garantizado que teñan dereito aos dereitos humanos básicos. O artículo 25, ese que dice que ten que haber unhas mínimas condicións de vida, acceso aos mínimos necesarios. Como vostedes se sinte sendo responsable dunha consellería como é Traballo e Benestar, que permite que nun país como Galicia, supostamente colocado no primeiro mundo, sexe incapaz de garantizarlle que os cidadáns deste país teñan acceso aos dereitos humanos? Que vai a facer con todo eso? E non me veña vostede aquí con regulamentos, veñame con feitos, con realidades. E a realidade, que insisto, é que un de cada 4 galegos, casi un de cada 3, está nunha situación de emerxencia social por culpa das políticas que vostede defende. Outras das cuestións que a nos parecen moi importantes son que os recortes, que en Galicia son tremendamente salvaxes neste sentido, tremendamente salvaxes desde que vostedes chegan aquí, máis dun 15%, o orzamento por habitante nun 13% que se dedica aos servicios sociais, teñen afectado, por exemplo, un elemento que para nós era fundamental e para un montón de persoas que o precisaban e que ademais é precisamente o que fan os concellos, que é o servicio de atención a domicilio básico. Ese servicio de atención a domicilio básico que en moitos casos era confundido, non con un servicio de axuda para a independencia familiar ou personal de cada un dos usuarios, sino que era confundido a veces con facer tarefas de limpeza, e que neste momento, por mor dos recortes, o que se está provocando é que a privatización impulsada por Partido Popular deste servicio signifique que os recortes os estén pagando as traballadoras deste servicio. Que quero dicir con isto? Que se están prestando o mesmo servicio con menos importe e que, polo tanto, se está sustituindo coa bondade das traballadoras ou coa explotación laboral destas traballadoras. Explotación laboral que significa, por exemplo, que neste país a unha traballadora de servicio de atención a domicilio que non se lle compute o tempo que pasa entre domicilio e domicilio para atender as persoas. Ou non se lle compute como tempo de traballo o tempo que leva dende que sai do seu concello a atender a primeira persoa. E que, polo tanto, está pagando co seu tempo recortes que vai o Partido Popular. Neste sentido, é o de sempre. Vostedes recortan un 15% nestas prestacións, pero despois, ao final, a quen lle recorta tan é o traballador e, polo tanto, tamén a persoa que recibe o servicio. Eu puse encima da mesa un montón de preguntas e eu quero alguna resposta. E quero alguna resposta para que sepamos cales van a ser as condicións de vida no futuro dos galegos e das galegas por mor desas políticas absolutamente regresivas que vostede está a impulsar. E, dende logo, me gustaría que vos fora capaz de mirarlle a cara a cada un deses 600.000 galegos que están en situación de exclusión e que diga que vai a facer.
Si vai a facer algo, porque sempre que vimos aquí a falar de desemprego, de risco social, de acceso a vivenda, vostede di o mesmo. E parece ser que están facendo ben as cousas. E vostede sabe que non é certo. Se estuveran facendo ben as cousas, non existirían 650.000 persoas neste país con esa situación. Lle pido algunha resposta concreta e non que se escude, como sempre, nas leis para obviar o necesario. Máis nada e moitas gracias.